Con Nadal chega tamén a mensaxe de felicitación da Xunta de Galicia, que este ano ven acompañada dun guiño moi especial ao sector do mar e á comarca do Barbanza. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, protagoniza o spot de Nadal destacando a importancia do traballo dos nosos mariñeiros. Rueda resalta o pescado que capturan os barcos e que se vende na lonxa de Ribeira nestas festas, apoiando así ao sector e á economía local. O spot chega nun momento no que a Xunta impulsou iniciativas como o Bono Peixe, que incentiva o consumo do produto galego e a reivindicación de que se reduza o IBE de peixe, amosando o compromiso coa sustentabilidade e o fortalecemento do sector pesqueiro. Con este spot, a Xunta quere transmitir unha mensaxe de Nadal que combina tradición, produto local e apoio aos profesionais do mar, facendo especial fincapé no Barbanza, un dos motores da pesca en Galicia. Así, este Nadal, a mensaxe institucional resalta non só a alegría das festas, senón tamén a riqueza e o esforzo dun sector clave para Galicia.